A obra afecta a un pequeno treito da estrada PO 226 entre o Souto e Silvoso, pero é fundamental para conseguir un obxectivo, unir dous treitos nos que xa había beirarrúas. Era unha necesidade moi grande para nós porque, bueno, desde o Concello de Moraña todo ao longo de todos estes anos está facendo pois uns proxectos dunha rede de sendas peoniles, sobre todo que conecten o casco urbano cas parroquias limítrofes. Ahora mismo temos todo conectado e era este tramo pois que nos quedaba un pouco pendiente para poder resolver xa o que ao lado de esta parte do Concello, non? A parroquia de Lamas. A zona é moi transitada polos peóns pola súa proximidade ao núcleo de Moraña. Moita xente desta parroquia que acude ao casco urbano camiñando e moita xente pois que pasea tamén, pois estamos moi contentos de poder ter esta realidade xa que eu creo que nunha semana, 15 días, pois estará xa rematada, aparte de que llevamos dar continuidade tamén cunha senda peonil que vai a atravesar aquí esta parte de atrás que temos hacia o lugar de Challán, que tamén foi outra petición veciñal en colaboración co Concello de Moraña. A senda estáse a construir na marxe esquerda da estrada, terá un ancho de 1,8 metros e será de formigón coloreado. A obra completarase coa instalación dunha tubaxe para a canalización do drenaxe e doutra para o alumeado, de cara a que posteriormente o Concello pode instalar farois sen afectar a senda. Leva unha media de 1,80 de ancho. Hai que arrancar tamén uns postes, creo que son 6 postes, non? De a línea de media tensión e un de telefónica, e por parte do Concello volver despois a colocar o alumeado público, non? Por lo tanto, toda esa colaboración por parte do Concello, unha vez máis, un Concello de Moraña, sempre que cometemos algunha obra, pois a alcaldesa fai os deberes, non como outros, e pon os terrenos a disposición e negocia cos veciños e sempre pon os terrenos gratis e non son algo que non lle costa aos propios veciños de Moraña. O proxecto conta cun orzamento que rolda os 50.000 euros.